Bueno, a min solo me corresponde darvos a benvida, agradecer que estas jornadas pois se trasladen ao noso territorio, un territorio tan rico no ámbito patrimonial, tamén no ámbito natural, agradecerlle a todos os que estades hoxe aquí e esperar que estas jornadas, este congreso, pois sea o primeiro de outros moitos e que consigamos que os nosos veciños que realmente moitas veces descoñecen a importancia e a riqueza que temos no noso territorio, pois se vayan unindo pouco a pouco e que o boca a boca pois sirva para que nas seguintes edicións pois que poidamos contar coa presencia deles. É un placer que me acompañe Plácido, cedo a palabra que como representante, como vicepresidente da Diputación, pois pasará a dar a benvida tamén a profundizar un pouco máis neste congreso. Ben, bo día a todas e a todos. Eu creo que non fai falta o micrófono porque creo que nos escoitamos ben, non? Parécenos. Ah, sí. Por nada, bo día de novo a todas e a todos. Perdón. Douvos a benvida nestas maravillosas instalacións do balneario do Río Caldo, hai que reconocelo así, nun Concello de Lobios liderado de maneira espléndida por a miña amiga e compañeira Mari Carmen, nas que ten lugar a xornada baixo o nome de Arqueoxurés, unha xornada que ten como obxectivo dar a coñecer e visibilizar o rico patrimonio cultural e arqueolóxico da Reserva de Biosfera transfronteriza Llerés-Xurés. Esta xornada forma parte dunha serie de actividades postas en marcha pola Diputación de Ourense a través do proxecto Llerés-Xurés máis sustentável, nun partenariado formado por 11 administracións públicas galegas e portuguesas, proxecto que está cofinanciado por a Unión Europea a través do programa Interreg España-Portugal co fin de promocionar o turismo sustentable nesta zona que tanto intentamos potenciar todos. Dito proxecto é unha proposta e unha aposta ao mesmo tempo para reforzar a cooperación transfronteriza e construir unha visión compartida do desenvolvemento sostible na fronteira galego-portuguesa, promovendo a cultura e o turismo sostible como motor de desenvolvemento económico, a inclusión social, a innovación e dentro das prioridades de investimentos centradas en afrontar o reto demográfico dos territorios de fronteira. Durante esta xornada presentaránse boas prácticas, así como algúns dos últimos traballos arqueolóxicos desenvoltos no Llerés-Xurés, propostas de valorización do territorio, etc., reforzando desta maneira o papel do turismo cultural e científico como eixo estratéxico para o desenvolvemento da Reserva da Biosfera. Desde a Deputación de Ourense temos a convicción de que o noso rico patrimonio pode e debe ser un motor de transformación territorial sempre e cando se lle xestione con intelixencia colectiva e visión de futuro. En resumen, queremos que a arqueoloxía e a cultura sexan ferramentas vivas para comprender o pasado, pero tamén para construir o futuro máis sostible. Agardamos que disfruten das intervencións e que esta xornada sirva para reforzar a nosa conexión co patrimonio que compartimos e, por suposto, que aproveiten esta fin de semana para visitar ou coñecer, no seu caso, os xacementos arqueolóxicos dos que van a falar hoxe os expertos que nos acompañan e que tamén visiten a nosa fermosa comarca. Moitas gracias por a súa asistencia e tamén, por suposto, pola súa atención.